O próximo luns arrancará unha nova edición e xa van 12 do campus de baloncesto José Ángel Antelo. A actividade estará dirixida a rapaces e rapazas de idades comprendidas entre os 6 e os 16 anos, que se inicien na práctica deste deporte ou que desexen perfeccionar os seus coñecementos. A impartir este campus, que este ano será desde o día 3 do mes de xullo ata o día 7 de xullo, teremos actividades relacionadas co baloncesto polas mañáns e outro tipo de actividades lúdicas polas tardes. Xa son 12 anos os que levamos facendo campus, para nós unha satisfacción un ano máis poder realizalo. Este ano, como novedad, comunicarvos que temos totalmente copadas as plazas. A día de hoxe xa temos unha lista de espera de unhas 12 ou 15 persoas. Bueno, que teremos que estudiar a posibilidade de, se sigue medrando o campus, pois poder buscar algunha alternativa. José Ángel Antelo, xogador local que milita actualmente no UCAM Murcia na Liga ACB, que lle dá nome ao campus, participou tamén na presentación, anunciando que será parte importante da actividade. Para min é un orgullo, non, que na miña vila pois o campus leve o meu nome. Nada máis, para min sempre que estou aquí, sempre que podo, pois o mínimo é botar unha man sen ningún tipo de problema. Dende o Concello Noiés, que colabora tamén na organización do campus, destacaron a importancia desta actividade, como o feito de poder contar cunha figura destacada no mundo do baloncesto a nivel nacional, como é José Ángel Antelo. Por facer posible este campus de verán, por facer posible que os nenos e máis as nenas teñan a oportunidade de coñecer un xogador pois de ACB que se poidan ver reflexados, que moitas veces sempre decimos que os xogadores profesionales que parecen unha cousa que están tan distantes bueno, son grandes, pero que os teñas aquí, que teñas a posibilidade de compartir pois experiencias e sobre todo pois telos, tocalos e poder disfrutar da súa compañía, pois creo que é fundamental. Insistir no agradecemento pois Antelo por estar aquí e por estarnos apoiando sempre.